Máis protagonistas neste programa especial, nesta mañá de sábado en Radio Líder. Teño o meu carón a Ana Rodríguez, que é a presidenta do Mercado de Abastos de Padrón, que, por certo, falamos de que vai sufrir isto unha transformación para ben dentro de pouco. Ana, moi boas. Hola, buenas. Bueno, estamos aquí o carón dun dos produtos, entre outros, típicos do Nadal, ou non? Sí. Que é o bacallau. Bacalao. Bueno, antes de nada, contame un poquinho, como é o día a día aquí no mercado de Abastos de Padrón? A ver. Pois o día a día, ahora mismo na Navidad moi movido. Despois, durante o ano, un poquinho máis floxo, quitando os sábados e os domingos, que é moi movido tamén. Pero bueno, despois durante o ano, a ver, agora veñen fechas malas, pero bueno, estes días non hai queixa, véndese moi ben. Que estamos pedindo? Somos tradicionais, vamos. Que é o que piden aquí a xente que se adentra aquí? Pois mira, eu teño típico da Navidad, ahora mesmo teño un poquinho de todo. Hai bacalao, hai marisco fresco e hai marisco congelado, entonces teño un pouquiño de todo. Que máis piden? A ameixa é o máis demandado, en marisco fresco me refiero. A ameixa é o máis demandado. E bueno, despois en congelado langostino véndese moi ben, vieira moitísima, en Navidad moitísima vieira, bacalao, moito bacalao. Casi é un pouquiño o produto máis demandado. Vale. Bueno, hai escasez de algo este ano? Non? Sí, na Cora da Ría, Centola da Ría, moita escasez, de feito xa non hai prácticamente nada. Na Cora xa para min é imposible porque non hai quen lle chegue, super cara, a Centola está quedando moi cara, algunha habrá, pero cara, moi cara. E bueno, así... Deixamos todo para a última hora? Hai quen si e quen non. Eu, por exemplo, un marisco fresco boi, xa levo un mes e medio vendendo boi para congelar, sí. E nécora para congelar tamén xa fai tempo que estou vendendo, moita nécora para congelar. E bueno, despois, claro, de última hora si o congelado. Pero bueno, levamos xa 3 semanas de moito pojeo, vendendo un pouquiño de todo, Dime, Ángela, que de Padrón, la que está grabando de Padrón, tes que ir un día ao mercado, Bueno, pois estou no mercado agora mesmo. Contame, cantos postos hai a día de hoxe no mercado? O acabo de dicir, que vai sufrir isto unha transformación necesaria. Moi necesaria. Bueno, pero antes de nada, como é o día a día aquí? Me refiro, cantos postos hai, canta xente formades parte? A ver, depende, ao domingo moitos, pero bueno, por a semana somos poucos, de feito está aí para ver moitas casetas cerradas, xente que se xubilou, bueno... Non hai relevo? Non hai relevo, parece ser que hai quen quere coller postos, pero as concesións supuestamente están acabadas e bueno, está un pouquiño así todo, depende todo do concello, claro. Ojalá renoven e vaya todo a subasto, bueno, non sei como é que ten que ir, pero bueno, espero que se abran todas, porque queiras que non, sempre... Cantos hai? Abertos todos, cantos postos hai? Abertos todos, pois, a ver, aquí na nosa nave, pois somos 2, 4, 5. Mira, ti, esta nave tan grande só somos 5, en casetas, me refiero. E despois no pescado por a semana hai unha chica solo. E despois na plaza da lá, pois hai algunha casa... A ver, agora fijo non xo sei decir, pero bueno, na plaza, eu que sei, como 10, ou mellor 10 máis. Vamos, que a reforma vai vir... A reforma... Porque hai moitas casetas, é unha plaza moi grande, pero claro, está todo así como está. E os peregrinos que pasan, penso que quedan alucinados con esta plaza, porque ven así todo en ruínas e... Despois do produto tan bo que temos, é o problema, eso que está todo... Un produto tan bo, que non este de acordo co lugar onde se vende... Bueno, precisamente o acabamos de comentar co alcalde, coa concelleira, que van facer unha inversión aquí, penso que importante, que van meter dentro, a oficina de turismo, o sea, que van facer reclamo. Que lles parece esta idea? É que se todo está ben, a ver, todo parece ser, según comentaron na primeira nave de atrás, que van facer a oficina de turismo. A ver, pareceme moi ben, a mí todo me parece ben, sempre cando se faga, mas se renove todo un pouquiño. Sí, e outras demandas, a reforma é principal, hai algunha outra demanda? No, o principal é reformar. O principal é a reforma. No, outra demanda, a ver, simplemente a reforma, unha reforma moi grande, está todo tan bello que ainda que estea limpo parece que está sucio, parece que está así, está todo sin pintar, ahora mismo. E depois, Ana, o mercado dos domingos que segue traendo a milleiros e milleiros notas. O domingo é espectacular, sí.
É un mercado moi bonito, por afora todo, hai de todo, a xente ven moito a Padrón porque é un mercado moi coñecido, e, bueno, é o que nos dá a vida tamén un pouquiño, que senón hai meses que, bueno, non se quita moito máis que para pagar a caseta, pero, bueno. Sigue sendo revulsivo, sí, sí. Bueno, pues, que chegue esa reforma do mercado de abastos. Afortunadamente o Concello de Padrón ten un mercado que sí, que está descoidado a día de hoxe, pero que mirando por el, reformando, volvendo máis atraínte, penso que Ana e todos os praceiros pois van estar máis que agradecidos. Ana, que grazas por atendernos. Bueno, de nada. E que boas festas, e que bo Nadal, e que no 2025 o galla sexa o inicio. A ver se vindes a gravar no 2025 e temos todo reformado xa. O galla de tempo a sair para adiante e o galla o vexamos. O Concello parece ser que, según vexo, que ten ganas de traballar, pero claro, comprendo que a plaza é complicado, é unha inversión moi grande, pero bueno, esperemos que nos axuden un pouquiño. Quedamos xa prometido de que en canto saibamos algo máis, aquí estaremos para celebrarlo. Moi ben, Graciñas, pues Ana. moi amables, vale. Venga, gracias, hasta luego.